se iría, ou se aparece moita sensación de orina. Aí xa vamos porque moitas veces o que sospeitamos é unha infección de orina. Claro. Pero que non é, que moitas veces o que é unha diabetes, non? E hai outros síntomas que poden estar asociados a ese estrés, non? Claro, e logo xa, se o azúcar non o controlamos e persiste elevado durante máis de 5 anos sin controlar, veñen os danos que son xa catastróficos, que son sobre todo as enfermedades cardiovasculares, infartos, ictus, as neuropatías, é dicir, alteracións da sensibilidade, sobre todo nas pernas, entón moita xente que ten este problema fai lesións, golpéase, non ten sensación de dor, fan feridas, e como a diabetes tamén altera a circulación, esas feridas non curan e moitas veces logo veñen as amputacións. Claro. E logo hai 2 puntos diana máis importantes, que son os riles, o 80% da xente que está en unidades de diálise son diabéticos, e as alteracións visuais, é dicir, a alteración da retina, que por tanto pode vir unha cegueira. O sea, fixadvos as complicacións que pode ter unha diabetes mal controlada. Temos aquí unha serie de alimentos. Que alimentos están prohibidos? Pois, sobre todo, primeiro, todo o que sexa comidas azucradas, galletas, magdalenas, por suposto, todo o que sexa bolería. Tamén os cereais do almorzo, estos que nos venden que logo na caixa pon 7 vitaminas e 8 minerais, que eso é a máscara para disfrazar algo que está cargado de azúcar. Logo tamén todo o que é ultraprocesados, pizzas, lasañas, canelóns, todo isto que vai do congelador ao microondas, que primeiro vai azucrado para que saiba millor e logo leva azúcar que utilizan como conservante. Logo todo o que sexan produtos refinados, é dicir, os cereais refinados, o que se fai pois o pan, a pasta, o arroz, entón, isto sempre debe ser integral. Que hai alternativas, claro. Fórmulas integral, pan feito de fariña integral, pasta integral, o arroz, inda que a xente se queixa de que non sabe moi ben o arroz integral, bueno, hai que cambiar ese sabor e adaptar o padal, non? E logo algo tamén que, digamos que ten unha condescendencia, que son os zumes, porque como pon zume, pensamos que é algo san, e estes zumes de froita levan moi pouco. O que levan é, sobre todo, se dicimos que as bebidas vegetais levan moito azúcar, isto é todo azúcar. E, claro, e os refrescos. Vale, todos os refrescos, fixados, unha lata de esas bebidas que todos coñecemos levan entre 15 e 18 terróns de azúcar. Pero mira, onte, por exemplo, estaba nun supermercado facendo a compra e vin que, por exemplo, había tomate frito, incluso algún que poñía receta artesana, que xa te toca las narices como engano, e ese bote tiña 17 terróns de azúcar. Wow. Un tomate frito. O sea, onde está oculto... Hai que ir cos lentes ao supermercado e mirar ben as etiquetas, os ingredientes. Sí, e sobre todo, pois, tomar tomate natural e ao mellor menos cousas enlatadas, non? E... De todos os xeitos hai que dicir que a diabetes non ten cura, non? Sobre todo cando xa está detectada e está avanzada, pero realmente con actividade física e con boa alimentación podese levar moi ben. Por suposto, claro, é dicir, os diabéticos, moitos diabéticos están moi ben controlados e o fan ben, é dicir, sobre todo, queimar ese azúcar, como ben decías, é dicir, facer exercicio e logo controlar a alimentación, evitar sobre todo aqueles alimentos que son azucrados. Por certo, poden tomar froita. Mentras a froita non sexa en forma de zume, poden tomar froita. Vale. E se son os melocotós da súa horta, millor, porque hai xente que a veces ten os melocotós riquísimos e non os comen porque teñen medo a que lle suba azúcar. E se o zume está feito cunha prensadora, non cunha licuadora? Sempre que vai a fibra non hai problema. O problema é cando facemos o zume e nese zume só vai a vitamina C que vai e a auga. Se vai fibra non hai problema ningún co azúcar, porque entón metabólicamente non se comporta como azúcar normal. Tarda en absorberse e entón non produce picos glucémicos. Eu traía aquí unha máquina para controlar o azúcar. Sí, pero claro, quen se pon? Porque despois non vas quitar o azúcar. Eu? Vale, veña. Ou alguén do público. Non sei. Alguén está interesado? Esa muller que está aí. Aquí. A ver. A ti? Sí, sí. E logo ela. Vais a ir disparado. Veña. A ver como estás de azúcar. Comiches? Sí. Vale. Vale. E agora vamos meter aquí unha lanceta e imos controlar este azúcar. A ver, bueno, de momento todo ok, non, doutor? Saiu sangue? Sí. Saiu. Non son un vampiro. Pero como as cousas en televisión non funcionan sempre ben, dá error. E entón... No, esa sangue non me vale. Vou xunto esta señora que igual... Momento preventivamente cero azúcar.
Non vale o meu sangue. Sangue de presentadora non Sangue de vale. presentadora non vale. Pois nada. Vamos xunto a esta señora que... De príncipe azul. Igual sí. O mellor. A ver, vamos a ver. ¿Qué me da? A ver, espera. A ver, Manolito, non yo fagas, que llevan Joder, quitando como se haya 300... Se me mata, ¿cómo te doctor. llamas, amiga? Manolita. Manolita. Paciente do doctor Biso. Ah, bueno, mira. Es Todo verdad. queda en la casa, logo. Sí. ¿Portaste se bebé en cada dieta últimamente, Manolita? ¿Y se hecho 76. Sí, fenomenal. Aplauso para Manolita. Muy que bien, muy cumpliu. bien. Sí, señor. Sí, señor. Muy bien. Fantástica, vamos. Bueno, logo falaremos de por qué Era problema de sangue. o meu sangue non vale para estas probas. Claro, pero isto solo é unha determinación nun momento determinado. Obviamente, sí que hai que facer controles antes de comer, antes de almorzar e antes de cear. Pero logo, cando imos ao médico, o que hai que facer, que dicíamos antes, é un análise que se chama a hemoglobina glicosilada. Iso é, simplemente se saca un tubo máis ao paciente e iso que mide é a media do azúcar dos 2 ou 3 últimos meses. Nós, no sangue, temos os glóbulos vermellos. Sí. E os glóbulos vermellos teñen unha proteína que é a que transporta o oxígeno, que é a hemoglobina. E entón, a medida que vai aumentando o noso azúcar no sangue, este azúcar se vai pegando aos glóbulos vermellos e vai pegando por aí distintas unidades de azúcar e iso é o que medimos e o que realmente nos di como está o azúcar desa persoa. Aquelas persoas que teñen unha hemoglobina glicosilada por riba de 6,5 son diabéticos e son os que temos que estar encima deles polo risco que supón. Pero fixadevos que é importante o que dixo o doutor, que a maioría das veces non están diagnosticados porque non facemos controles, non facemos analíticas. Moitas grazas, doutor. Efectivamente. Grazas, doutor. Eu quería, pero non hai maneira. Vaime facer a miña prova, a ver se vale o meu sangue, pero mentres que poñendo a Raquel Atanes, que eu choro seguro, con pinchazo. Doe, despois.